Arquitectos galegos apostan por un cambio de rumbo para facer ben as cousas. Os profesionais abogan por corrixir o que está mal feito para mellorar a conservación da historia e do patrimonio. A arquitectura ten moito que dicir na actualidade e os profesionais deste sector teñeno claro. A sociedade e a actualidade piden cambios en Galicia e o arquitecto Carlos Quintáns apunta que a arquitectura na comunidade galega ten que apostar por outros camiños. Ten que rematarse de facer mal as cousas, porque as posibilidades de facelas ben son moi grandes. Temos unha historia, unhas condicións materiais, unhas condicións técnicas, un saber facer que realmente é moi significativo e que todo o mundo fora o recoñece, pero nos falta esa vontade de parar a destrucción e de empezar a facer as cousas correxindo todo aquilo que está mal feito, porque realmente hai xente que pensa que isto non ten solución e nós pensamos que estamos nunhas condicións óptimas para poder mostrar todo o que herdamos e para conservar cara ao futuro con unhas condicións realmente moi importantes. Xa que sinala que na actualidade numerosos arquitectos galegos están a ser recoñecidos polos seus traballos. Solamente hai que ver todos os premios que gañamos fora, todas as publicacións que falan de nós, do que se fai aquí, e simplemente ver en que momento pois hai esas oportunidades de que a xente confía nos profesionais nos que realmente nos interesamos na arquitectura e no noso lugar, non? Un dos selos característicos de Galicia é o feísmo, algo que aboga por eliminar con implicación da sociedade. Está mal chamado o feísmo, realmente sería un tema de falar moito tempo sobre eso, non? O que deberíamos falar posiblemente do descuido, da falta de cuidado e da falta de valoración do noso, non? Frente a eso, o que hai que actuar de formas moi enérxicas, o sea que se hai unha historia que hai que correxir, que é a da que estamos a falar, hai que facelo. Por tanto, é a cuna de eso, pero é a cuna de grandes arquitectos e aí están todos os arquitectos recoñecidos desde fai moito tempo. É dicir, nós non somos as primeiras xeracións que facemos arquitectura que se recoñece fora. Hai outros arquitectos que algúns podían vivir e traballar aquí, outros tiñan que estar fora. Pero hai unha historia que confirma que en Galicia pódese facer unha arquitectura de moita calidade. Na actualidade, os arquitectos traballan tanto en obra pública como en proxectos para particulares. A arquitectura é todo, como se coloca un banco, como se planta un árbol, como se fai un valado, como se seca calquer tipo de cousa, como se fai un taller para o que sexa. A arquitectura é todo, non hai por que pensar en que hai algo que non é arquitectura. Calquera transformación do territorio, calquera construción na que nos cobixe, na que nos dé abrigo e nos protexa das inclemencias do tempo, eso é arquitectura e, por tanto, non hai ningunha cousa que se construa que non debamos de cuidar, non? Sen embargo, afirma que falta moito por facer. Vengo vendo que cando unha cousa é arranxar as cousas que estaban mal feitas e outra cousa é pensar que atopas unha nova que hai que arranxar e que se acaba de inaugurar ou que se acaba de facer. Por tanto, non sei se ahora se está mellor ou non, o que sigo pensando é que hai moito que facer todavía, non? É simplemente que tanto a administración como os particulares deban pensar que nós somos uns aliados para conseguir o mellor para eles, porque realmente a arquitectura, aínda que a xente non aprecie, mellora a vida. Xa que sinala que tamén cambia as condicións de uso das cousas para a xente.